Moi ben, payaso. Basta de contos. Queres te matar? Home, por favor. Cala, sí ou non. Queres morrer? Sí ou non? Amañei o problema. Que Contesta a carallo pregunta, queres? por favor. Que queres oír, meu? Queres oír que hai veces que penso en comer unha bala? Pois é certo. Mesmo teño un especial para a ocasión coa punta furada. Mira, para asegurarme de que me rebenta a cabeza. Quero facer ben. Todos os días, cando me levanto, penso nunha razón para non facelo. Penso todos os días. E sabes por que non o fago, Barry? Sabes por que non o fago? Polo chollo. Por facer isto, esa é a razón. Queres morrer? Non quero, non lle teño medo. Lle teño medo. Colle a miña arma. Non morda o canón, aperta o gatillo. Adiante, faime ese favor, faino se falas en serio. Non me debías tentar. Así non, métea na boca. A bala pódeche sair pola orella sen matarte. Debaixo do queixo Sí, tamén vale, debaixo do non? queixo tamén vale.